Ben, como se ha dicho o voceiro de Alternativa Galega, as presas por inaugurar a línea ferroviaria do Eixo Atlántico son as causantes das deficiencias atopadas na mesma. Incumplimentos en seguridade que, como xa se dixo, responden a falta total e absoluta de sensibilidade con o noso pobo que sufriu un trágico accidente de tren precisamente por non contar con estas medidas de seguridade. Pero ademais un incumplimento que de algo que se fixo público, que foi un compromiso coa cidadanía en aquel momento, un compromiso do goberno, tanto do Estado como do goberno galego. O cal me leva a preguntarme canto vale a palabra dos gobernos do PP. Antes, cando non a maioría das persoas non sabían ler nin escribir, os compromisos das persoas, os negocios, se facían dándose a man, dando a palabra. E iso valía por encima de todo. Hoxe o Partido Popular non lle chega nin con que este escrito nunha lei. Incumplen o que lles dá gana. Os compromisos coa cidadanía son nulos e non valen para nada. Incluso cando, como en situacións como esta, afectan ao pobo dunha maneira moi especial. De todos os sistemas de seguridade que podía ter esta liña de alta velocidade, ten o máis precario, o que utilizan as liñas de cercanía, o que non está adaptado para as liñas de alta velocidade. Renfe, ademais, se advertiu os seus maquinistas dunha serie de regularidades e de limitacións que teñen na nova liña Santiago-Vigo. Existencia de puntos de trazado que requiren a máxima atención para prever os riscos por carencias en medidas de seguridade. 11 puntos singulares que teñen riscos para conducción pola mala visibilidade das sinais que hai que cambiar de lugar para que os condutores as podan ver. Se un maquinista non as vise, o ASFA instalado na línea do tren pararía o tren, pero a DIF xa ten admitido que a situación de moitas destas balizas ASFA é mellorable e que moitas non están utilizables. Como ocurría en Angrois no tramo do accidente, que non estaba controlado automáticamente antes do accidente, os maquinistas deberán ir comprobando os puntos kilométricos que superan e cotejalos cos libros. Renfe convirte así os seus profesionais en responsables da seguridade, intentando eludir a súa propia responsabilidade. Como xa se dixo, hai casi 2 anos que estaba prometido, pero as prisas electorais nos levaron a esta situación. Nalgúns puntos desta línea non se permiten chegar á velocidade de 250 km/h e, como xa dixo o voceiro de AGE, moitas veces teñen que parar en mitade da nada para poder seguir despois o seu camiño. Tamén, na pregunta que eu fixen, o goberno falaba dos 37 túneles con máis de 59,2 km, un 38% do percorrido, e a súa seguridade, se as medidas de seguridade estaban instauradas, as novas medidas que despois de múltiples accidentes en Europa se fixeron obligatorias a nivel internacional e sistemas de seguridade eficaces para casos de evacuación se hai un incendio nun túnel. Non obtiven resposta da conselleira, polo tanto, seguimos sin saber se as medidas de seguridade nos túneles, túneles longos como o da Madroa, están instaladas ou non. Pero, ademais, eu me pregunto que pensan os galegos e as galegas do seu goberno que volva a sometelos a un risco grave e evitable? Como creen vostedes que valoran os galegos e as galegas que o goberno galego mire para outro lado e permita que unha vez máis se inaugure unha liña ferroviaria sin as medidas de seguridade necesarias? Como se entende eso? Así, asiente, yo fixo pagar o 24 de maio e yo volverá a facer pagar, porque, dende logo, vostedes non están pensando nas persoas ni na seguridade das persoas, están pensando no negocio. Un sistema sin persoal, con máquinas que non funcionan. Hoxe viñemos desde Vigo todos gratis no tren porque as máquinas non funcionaban e non pagamos billetes. Vou rematando. Unha enquisa que están facendo nas estacións e que preguntan sobre se traballas na privada ou na pública, pero que non preguntan sobre as frecuencias necesarias.
necesaria, sobre os horarios necesarios, un auténtico despropósito do goberno do Partido Popular, que outro día pudimos ver no debate das leis de estradas, donde se rexeitaron todas as emendas que eu presentei, que eran conclusións da Comisión de Seguridade Viaria. Polo tanto, solo cabe unha pregunta: para quen lexislan e gobernan vostedes? Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón.